Un estudo desvelaba estes días que a crise está a obrigar os cidadáns a invertir un 11% menos nas súas bodas. Esta reducción afecta sobre todo o número de convidados, menú, perruquería e maquillaxe, pero como o que importa é o amor, unha parella de Compostela que se atopa nunha situación económica moi precaria está disposta a casarse experimentando cunha proposta de enlace diferente e moito máis económica do habitual. Na actualidade, o gasto global para a celebración dunha boda con 100 convidados pode oscilar entre os 11.000 e os 26.000 euros. Boten contas, o vestido da noiva non baixa dos 700 euros, o do home sempre é superior aos 500. Fotos e reportaxe en vídeo, 1.000 euros máis. Menú, entre 50 e 120 euros por comensal. E así suma e segue. A crise non respecta nada, nin o amor, e por iso parece que os españois están a reducir un 11% a inversión do que debería ser o día máis feliz da súa vida. Pero non desesperen, sempre hai solucións para todo. Por exemplo, a que van poñer en marcha nos próximos días unha parella de Compostela con moi poucos recursos económicos. Que Eladio e Sara non teñan cartos non quere dicir que renuncien ao típico menú de casamento. Temos pensado o típico, de primeiro uns entrantes, pois unhas patatillas, uns manises que compramos no día, uns chasquis. De segundo, pois marisco, que Sara quería marisco. Pois nada, la me vou a Ribeira a ver se compro se pesco uns vígaros. Carne, pois no día unha barriña de chope aí que tiñan de oferta moi boa. E peixe, pois o presuposto que nos queda unha lata de atún para compartir entre todos. Iso sí, no postre, un yogur destes grandes do día, pois polo menos que haxa alegría na boda. Esta parella coidará ata o último detalle nesa data tan especial para eles, na que as prendas que luzan serán obra de grandes deseñadores. Pois a roupa, nós sempre quixemos ir de marca. Isto parece que non, pero isto é Christian Dior e isto é Carolina Herrera, claro. Non é de primeira man nin de segunda, pero é o que hai. Eloxiable é a actitude desta parella que non vai prescindir de nada, nin sequera da romántica e inesquecible lúa de mel. Si imos facer unha lúa de mel que está perfectamente planificada, imos empezar na Peregrina e facer a ruta baixando todo polo río Sarela ata a desembocadura no Sar. Hoxe, máis ca nunca, cobra sentido a frase "contigo, pan e cebola", a que se lle podía engadir un par de cupóns do día con 50% de desconto na sección de mariscos conxelados.